A continuación, imos facer entrega entón do Premio de Poesía Avelina Valladares. Reclamo a presenza neste estrado do autor, Manuel López Rodríguez, que, como sabedes, xa se comentou, foi premiado coa obra Para que non se me esqueza. Entregará o cheque a Concelleira de Educación e Igualdade do Concello da Estrada, dona Amalia Boldar. E o primario, a propia Doni Araújo, secretaria do premio. Moi ben, pois pechará esta primeira parte do acto as palabras da Concelleira de Igualdade, Ana María. Boa tarde a todas e a todos, queridos amigos e amigas da poesía. É unha grande satisfacción para min participar na entrega do Premio Avelina Valladares e na celebración da Festa da Poesía. Unha festa de poesía que hoxe, despois dun ano de silencio, volve a xuntarnos, aínda cun formato reducido, neste teatro principal. Vaya por diante a miña felicitación ao poeta Manuel López